marcha o barco, veña! Ánimo, compañeiros. É a última chamada, xo quedan un par de minutos, está a piques de principiar a súa singradura o barco da chuvia, un fenómeno meteorolóxico sen precedentes. No mar da Arousa vai chover cara arriba, e todo iso grazas ao poder e ao talento de tanto artista, muller e home, que están encaixoados dentro deste navío. A experiencia vai ser maravilloso. Imos vomitar semicorcheas, fusas e semifusas. O barco da chuvia, medre o mar! A festa, isto é impresionante. Hola, sí, se me escucha. Nos vimos de Monforte, vimos de moi lonxe. Pero bueno, es eso. Pois moi ben, gustounos moito. Pasámoslo ben, sobre todo con este grupo, gustounos moito. Moita marcha. Sin palabras, yo xoro. Non son pelota, Javier. A xente que non veu non sabe o que se perde. Somos uns privilegiados os que estamos aquí. Moi ben, moi contenta. É a primeira vez que veño. Xa tiña o escoitado desta festa do barco da chuvia, pero nunca viñera. Teño feito a andaina de mañá, pero ao barco nunca viñera. Estoy contenta. Me siento de maravilla, maravilla con B.
Ben, seguimos aquí a bordo do barco da chuvia. Estamos agora aquí con dos dos componentes dos Dog Rose. Está Harry e está Pedro, que realmente é suplente de Marcos, que non puido vir. Bueno, a Dog Rose coñecímolo o ano pasado en Pardiñas, que a verdade é que gustamos moito deles, e moito máis hoxe, a verdade é que aquí a música que facedes vos aquí no barco estivo moi ben. Prestou vos tocar, gustou vos facer aquí un concerto no barco ou non? Sí, foi bonito, foi bonito. Ademais hoxe coincide, bueno, non é exactamente San Patricio, pero San Patricio foi outro onte, os irlandeses estienden eso unha semana, así que cabe dentro. Sí. O sea, estamos celebrando San Patricio tamén aquí na Ría da Arousa. Do Rose non sabemos moito de vos, a verdade, sabemos que iso, mirámos o ano pasado. O proxecto como vai funcionando este ano? Tedes pensado pois tocar máis, porque no inverno estiviste así algo, no, escapados, como vai ser? Nós tampouco sabemos moito de nós, é un proxecto que montamos porque nos gusta xuntarnos e tocar eses temas, pero tampouco temos moita pretensión. Agora é un momento que a música folk está como un pouco debaixo da roda, non? Está a roda que sempre vai xirando, a música folk está un pouco para baixo, non temos moita ambición agora con ese proxecto porque non hai moita salida agora, pero bueno, nos vamos seguir xuntando sempre para tocar xuntos e se salen algún concerto deses maravillosos, pois vamos encantados. A ver a que coller a roda e facela xirar para arriba de volta, non? Hai que esperar. Bueno, xa máis no plano persoal, o Harry, que, bueno, leva moitos anos aquí vivindo no país, coñecimos en MacFec no seu momento, moitos máis grupos, tamén gaiteiro, foi gaiteiro moitos anos no IO, no Carnaval, este ano estiveche, este ano que non fun eu. Estiveche este ano, Limén, sí. Estive. Pois, bueno, pois contanos un pouco como a experiencia, non? Para un gaiteiro que ven das Illas Británicas, chegar aquí, gaiteiro non, un violinista, e meterse aquí e tocar no Carnaval, tocar en grupos. Como vas levando, Harry, tantos anos aquí no país? Aquí, sobre todo, o do Carnaval é un privilegio, poder tocar unhas festas tan bonitas. Aquí, como decían uns amigos irlandeses, chegaron aquí e estaban encantados, decían, pero este é como Irlanda con sol, decían, estaban encantados. Nos aquí tenemos unha conexión a nivel personal, a nivel humor, todo isto moi fuerte. O que pasa é que aquí hai, por encima de todo, hai Bran. Que alá non. Bueno, Bran tampouco temos, de momento non temos moito, non? A festa da chuvia, pero ha de vir, non? Claro, sí que hai. Pois, bueno, máis nada, deixamos aquí, esperamos que veña o Bran, mentres tanto seguimos aquí na festa da chuvia, na Ría da Arousa.
amigas, amigos, comunicamos oficialmente de parte do patrón que chegamos a Rianxo! Seguimos, por favor, a Custón Chumeiras. Imos directamente á Praza de Castelao a asaltar os bares e vivir unha experiencia zamburiña tapas de zamburiña, e ás 4:30, cando soen as budinas, acudide a este barco da chuvia, porque a aventura vai continuar, como dixo Alexandre Fisterri, Mendoza Popolín, de remate, que continúe. Benvidas, benvidos a Rianxo, Medre Mar! Medre Mar! Medre Mar! Se va indo Rianxo, xa se marchou. Ai, Rianxo, Rianxo, que na levou. Chamachesme moreniña, e a vista de tanta xente, e agora vaime a quedar, moreniña para sempre, moreniña para sempre. Ai, alelo, ai, alalo, chas, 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 ai, Rianxo, Rianxo, pájaro pinto, e a ganancia do peixe xa se vai indo, Rianxo, xa se marchou. Ai, Rianxo, Rianxo, que na levou. Ben, desembarcamos en Rianxo, gostou, pero chegamos de Ribeira aquí, estamos con Suso, un dos argallantes aquí da Festa da Chuvia. Vamos a preguntar, con chuvia, como sempre, pero pouco este ano, de onde ven isto, de onde sai a Festa da Chuvia, Suso? Pois a Festa da Chuvia realmente sae dun acto revolucionario, de unha pelexa ca Policía Nacional de Ribeira, por tocar de charanga, o ano 2002, na Festa da Dorna. Bueno, eles chegaron cas porras, nos quitamos o bombo e demais, e corremos a paus. Entón fomos pa o caldeiro, claro. Neses transes pasamos 3 días da festa no caldeiro e decidimos montar unha festa para conseguir cartos para abogados. Entón, en principio, os primeiros 3-4 anos, os cartos todos iban para xuntar para a xusticia. Despois xa decidimos que os cartos xa non iban ir máis para a xustiza e irían sempre para os músicos. Crear unha plataforma onde todos os músicos tuveran en Ribeira un espazo donde dispoñer del para facer as súas movidas, non? Aí foi evolucionando, foi andando. De feito, o nome en sí da chuvia foi por un agosto que facíamos a festa, se puxo a chover. Como a xente sabía que éramos rabudos, para que suparan que íbamos facer igual, añadimos Festa da Chuvia, se chove que chova, en todos os cartéis, e lonamos un calexón, lonámoslo todo con rafia, sombrillas, e petamos como 700-800 persoas. E que chova, non? E que chova. Daí xa houve que dar o paso a meter unha carpa, a meter un tal, a seguir evolucionando e darlle distintos formatos, non? Ben, agora faise nun barco, aquí non ten jurisdicción a Policía Local de Ribeira, non? Aquí estamos tranquilos logo. Estamos ben tranquilos. Ahora, además, decidimos que tiñamos que empatar. Nós sempre dixemos que perder non tiñamos pensado, así que ahora xa empatamos, xa non nos levamos tan mal. Pois, bueno, nada, deixamos aquí a Suso, vamos a tomar uns pinchos, estamos en Rianxo, vamos a tomar unhas tapas de zamburiña, non? Aquí como é, que está montado, tapas aquí, hai, non? Aquí participou a hostelería, que participan 7 ou 8 locais, que nos van a facer unha degustación da zamburiña, que é un produto típico de aquí de Rianxo. Vamos a ter os Campallou, hai outras 2 charangas tamén contratadas para facer animación, e pola tarde Rianxo, porque a idea desta festa da chuvia interportuaria é que haxa unha festa simultánea en distintos lugares da Ría de Arousa. Entón, aquí queda posta a festa, queda implantada, e pola tarde e noite eles siguen con actuacións de magos, con actuacións en locais interiores, con DJs pola noite, e ca participación das guadalupeñas para facer xogos populares. Pois nada, a sementar festa pola Ría de Arousa aquí, na Festa da Chuvia 2016. ¡Preparados! ¡Listo! ¡Ya! ¡Vámonos! ¡Venimos juntos, hermano! ¡Mira que vamos!
Presentación de sus. Ten que besar a xente de arriba. A ver, levanta copa, Nuno. Y el flotador allí puesto, dije, esto no se puede deslizar. Esto es lo mejor que puedes hacer en esta vida, es hacer una voltereta y acabar con el culo en pompa allí puesto. Ben, seguimos na festa da chuvia, estamos aquí ahora mismo con Roy e máis con Rubén, dous membros de Quen Pallou. Nada, veñen de tocar aquí no bar este que penso que se chama Bar Castelao, festa tremenda. Empezamos con Roy, que había tempo que íbamos a Quen Pallou, estades aí en plena forma, Estamos ademais con novas enerxías, porque sabes que nos vamos facendo maiores en Quen Pallou non é que teñamos membros novos, é que vamos resurxindo das nosas cinzas. E vamos metendo xente nova, porque nos vamos facendo, a verdade que temos unha idade. Bueno, tampouco tanta, Roy. Sí, bueno, xa levamos. Mira, quedamos do primeiro que empallou ali Guillerme máis eu. A verdade é que nos dá moita pena despedir a xente que leva con nós tanto tempo. Meu irmão Xosé, que deixou a banda hai apenas uns meses, por temas, bueno, a familia medra, esas cousas, xa entendes. Pero a verdade é que estamos encantados porque temos a un chavalazo aquí que se vistes hoxe tocar. Vamos a preguntar, non está ben que fale eu. Vamos a preguntar ao novo a ver que tal lle pareceu a él. Rubén, que tal a estrea con cos Quen Pallou? Roy tira moitas flores, pero como foi? Ben ou non? Home, a xente creo que quedou encantada, vamos. Pola miña parte, espectacular. Espectacular. Sí, ¿no? Increíble, increíble. Bueno, é verdade que levábamos tempo esperando polos cuarteiróns de Quen Pallou, que sacaron o primeiro ano pasado. Aquí chegou o Guillerme tamén, vamos a preguntar a él. Temos o segundo cuarteirón xa... Bueno, pues está aí, que con ganas de... A cerveza que queda mal que saia con ela na... Si non que paguen, con ganas de máis cuarteiróns e de máis tralla ou non? Home, claro, ahora hai que seguir. Ahora este ano empezamos con ganas, empezamos con cambios, aparte de, bueno, que desgraciadamente tuvera que marchar Xosé, agora pois a entrada de Rubén pois danos outra perspectiva, outro punto de vista. Decidimos apostar outra vez por incorporar as dúas gaitas, porque volve o clarinete, como tiñamos antes con Xulio Coira. E isto vai pues, dándonos outras posibilidades, supoño que nos animará a seguir para adiante. Ademais tamén cambiamos a representación, entón pues, temos unha rapaza que estamos moi contentos con ela, que está empezando a traballar no eido, que é Xule Feijó. E, bueno, pues ahora hai que poñerse a crear, así que, bueno, hai que sacar o tempo donde sexa para ir a por o terceiro cuarteirón canto antes. Eu a verdade é que non sei se foi o ambiente da festa da chuvia que xa nos levou, pero a verdade é que había tempo que non miraba un concepto que empallou tan cañeiro, tan poderoso como de hoxe. Se pense que estades con folgos renovados ou como é? Son as dúas gaitas, o que dicía Guillermo. No, a verdade máis o acordeón, o acordeón tamén ten bueno, o acordeón fai o que pode, pero levábamos tempo. A verdade que o que dice Guillermo é verdade, que levábamos tempo botando en falta a segunda gaita en determinados temas, en determinadas circunstancias. Foi unha forma de ser de Quen Pallou no primeiro disco, no segundo disco. Logo adaptámonos a ser 5, deixando aparte un membro sin incorporar a ninguén. E agora decidimos que aportando un membro máis debía ser un jaiteiro. Pero un jaiteiro con mayúsculas, non un jaiteiro... Porque temos un jaiteiro moi bon. Pero xa vai vello. Sentíase solo, a verdade é esa. Moito nos apurou para que inventáramos outro jaiteiro clarineteiro e que lle dera un apoiño. Eu entendo perfectamente. E o resultado posiblemente de hoxe, máis do que se pode ver este verán onde vayamos tocar, veredes que o ter un instrumento máis melódico e máis unha gaita, máis un apoio dun clarinete, volvenos levar a temas dos nosos primeiros discos, das nosas raíces da música tradicional, que posiblemente para a xente lle resulte moi familiar aos primeiros Quen Pallous, aquel Quen Pallou do primeiro disco, do segundo disco.
e a nos hasta nos trae unhas lembranzas moi bonitas. Pois aquí os temos, os novos que empallou, rejuvenecidos, como decía Roy. Nada, temos que marchar, que zarpa o barco para Ribeira. Nada, quedades con temiña deles aquí, en Rianxo. Ainda que non os recoñezades, falade en galego. ¡Qué gracioso! Cuidado, Lúa, no luna. Vamos a todas preparadas. A la 3. ¿Qué fue, qué será? ¿Qué tengo que será verdad? Será verdad, será verdad. Se calla para afuera, no me hago sus maíz. Ya le papamos del tiempo, unidos por veteranos, con aquello de que había, que falaron castellano, con aquello de que había, que falaron castellano. Pero como nunca quiso que te trocaran la fara, diciendo que su é boa, que no sabe amarla, diciendo que su é boa, que no sabe amarla. ¿Qué será? Que temos línguas, será verdad, será verdad, será verdad. Saca que por fora non me hago esos máis. Moito traballiño de que triunfara a razón, para poder usar a lingua, que nos salga o corazón, para poder usar a lingua, que nos salga o corazón. E agora que xa podemos con liberdade empregada, non lle falamos as nenas, non se xa que saian parvas, non lles falamos as nenas, non se xa que saian parvas. Usamos la pila y el cuarto inglés, usamos la sempre como tiene que ser. Uso tío ya y un amo Miguel, usamos las todas, usamos también. Ese no se sabe ruso, no se para comer. Mira que ya somos ricos, mira que bueno se tere. Mira que ya somos ricos, mira que bueno se tere. Así que se que se diga que no me gusta o galego. Y que no te preocupes, que por ti se falo de y la vergogna. No sabemos que le creo pasmo. Puta que la chapa no la verá como lo ven. Tú quieres los palabras que no voy a mover. Y galego siempre quisemos vivir. Que la chapa no la verá. Que los palabras que no voy a mover. Que galego siempre quisemos vivir. Que galego ahora queremos vivir. Para baixo por ali, pero a 2x2. Vale, gracias.
This is the Mystery Train. Mystery train coming round the bend. Mystery train coming round the bend. Well, it took my baby, but I don't ever will again. No, here we go, man. Coming round the bend. Mystery train coming round the bend. Well, it took my baby, but I never will again. Go ahead. Mother attack on the bones. Coming round the bend. Mystery train coming round the bend. It's bringing my baby, 'cause she's lying on the line. It's feeling right. Oh my. It's bringing my baby. Oh, she's mine, oh, Mystery thing. Seguimos aquí no Barco da Chuva, agora estamos con Martín, sí, representante de Mad Martin, que é un grupo que, na que non coñezamos, leva máis de 50 concertos por pequenos locales, non só na Galiza,
que nos conte un pouco. Bueno, son algo máis de 50 porque eso era o ano pasado, xa pasou un ano máis e, pois sí, por suerte facemos moitos bolos, boleamos por todos lados, non só en Galiza, en toda España, estamos por suerte, temos un tirón en Escandinavia, estamos xirando por alá bastante a miúdo. E, por exemplo, notades que responde diferente a xente galega igual a xente dos países escandinavos? Igual un estilo que vende máis noutros lados, eso sí, digamos? Eso sí, totalmente. Alá hai tradición, non somente de rockabilly, rock and roll clásico e tal, que hai unha escena moi grande, sino de outros estilos minoritarios que aquí son minoritarios, que ali é grande. E o que sí que nos chama moito a atención dali é que, como comentaba antes así detrás da cámara, que cando vamos a algún festival rockabilly aquí en España a media de idade é bastante alta, somos todos viejunos, pero en Escandinavia eu vexo que hai moita rapazada de 15, 16, 17, 18 anos e a verdad que é unha alegría ver que os chavales veñen aos concertos de rock and roll, que ao fin e ao cabo é música en directo. Claro, co que falábamos é que aquí na Galiza, incluso no Estado español, a xente que escoita rockabilly é xente dunha certa idade, que foron finalistas do Azkena de Euskadi. No. Mira, isto foi unha historia divertida, que ganamos en Madrid, pero vouche contar. A miña muller, que tamén é música, si queres fai publi tamén do grupo da tua muller, que aquí todo vale. No, mátame, si digo algo dela, mátame, non lle gusta, non dice, non te metas. Bueno, rollo. Mónica, cheguei un día viñamos de un bolo e ela estaba tocando no outro lado e chamoume, oye, que hai un concurso na Azkena, apuntadevos. E dixen, que? E dime, sí, joder, apúntate, xa dixei o rollo aberto na casa na ordenata, ti cando chegues a casa apúntate. E efectivamente chegamos de tocar, entramos na casa, estábamos tomando un chupito na cociña e dixen, vamos a apuntarnos. E resulta que eu non sei a donde lle din, pero apuntámonos en Madrid, cando había sede aquí en Galicia. E apuntámonos en Madrid sen querer. En isto, que ela chegou e dixo, que faz? Eu, joder, estou apuntando no rollo que me dixeches, e dice, pero estás apuntando en Madrid, e dixe, pois agora xa está, e tal. E nos presentamos e ganamos ali en Madrid. Bueno, iso sería que non só na Galiza, sino en todos lados hai representación rockabilly ou... No, banda rockabilly había unhas cuantas apuntadas, que pasaran había 2 ou 3, pero bueno, había de moitos estilos. O rollo é que digo de Rei de Madrid, aparte que foi... Para nós foi un orgullo porque o rollo de que ali é a sede que máis bandas había apuntadas. En Madrid había apuntadas, non sei, pero 700 bandas. Cando a mellor en Vigo había 3. Finalistas de Ganamos ali. Quedamos ganadores de Madrid. E no nacional quedamos segundos. Había outra banda e nós. E non me lembro, está mal decilo, pero non me lembro do nombre deles, pero eran moi bons. Bueno, agora vou ter que mirar a chuleta porque esta banda presentouse colleron o título do disco dunha canción de Frank Sinatra que se chamaba... do noso primeiro disco. Si, do primeiro disco, It Was a Very Good Year. Sí. Pero agora mesmo están preparando un novo disco. Si, no medio xa hubo outro. Mira, ese disco autoeditámoslo, autoproducimos, o sea, fixémoslo nós. E entre... O futuro de non depender dos demais, currarse unhas cousas... Bueno, eu son dos que di que cada un debe facer o que ten que facer. Nós deberíamos tocar e punto, pero como non hai outro, temos que cocer o disco e facelo, vendelo e todo. Pero resulta que, entre tanto, puxeronse en contacto con nós unha discográfica sueca e nos sacaron un LP. Isto saleu en abril, penso eu... No, perdón. Isto saleu... Creo que poñía abril do 2014. No, Pois penso que igual estaba mala data, porque en abril sacamos un largo en Suecia de 12 temas. Este é un EP de 4. Sí. E bueno, eso, temos un disco publicado en España que fixemos nós e outro publicado no estranxeiro que nos lo sacaron os suecos. E agora estamos preparando o seguinte, sí. Tedes así data prevista para sacar o novo? A verdade é que o estamos tomando con calma, era para facelo, ti sabes, o mercado musical. Sí, sempre te pos unha data e ao final vais alargando e tal, a ver, pero bueno. A que non nos gusta facer as cousas con presión e de tempo. Xa ese disco se fixera con moi pouco prazo para entregalo e entonces dixemos, en un momento dado esperamos a setembro, así, a volta do verán, porque agora o verán está encima, o disco novo, o sea, o LP ainda está bastante fresco e dixemos, bueno, pois por esperar uns meses non pasa nada. E tedes prevista así a curto plazo, polo que me dixeche antes, algunha minixira galega ou incluso fora do Estado español? A ver, agora mesmo os seguintes bolos que temos, bueno, esta noite tocamos aí en Barrantes, mañán no Grove,
E xa onte estuvemos en Catoira, e agora temos o placer de estar aquí, acabamos de facer un bolo cojonudo aquí. No, aparte a festa no barco. Estaba flipante. E nada, bueno, o próximo bolo en Galicia. No, bueno, os próximos bolos son en Madrid, que nos vamos a tocar a la Sala La Mala en abril. Despois temos nunha tenda de discos que non me lembro a facer unha pequena firma e un boliño así pequeno, e en Toledo. E despois voltamos a Galiza e tocamos un festival. Que desastre son o tema de promoción. Bueno, sei que estamos este verano, estaremos na Guardia Rock, que eso é en xullo, estaremos no Festival de Añóns en Ponteceso, estaremos... E bueno, e temos xira en Escandinavia que empezamos en maio. Xa sabedes, os que emigrache desapuntade. É verdade. Mira, nos levamos sorpresas moi agradables cando vamos a tocar a Suecia. Ok. E nada, que Mad Martin Trio, que cando vexades por aí un cartel que non vos perdades, que facedes unha visita, vamos. Que son xente de puta madre, oh. Pois isto merece a pena, a chuvia é a chuvia, hai que ter un respeto. E o traxe máis que nada, eu empecé en bandas de música, por tanto é un distintivo da miña relación ca música, e aparte porque é moi fácil, que poño mañán po concerto, traxe, solo teño que decidir camisa blanca ou azul celeste, a que este limpia, máis fácil imposible. Ninguna, solamente me tengo que poner una tirita en el ombligo. Contanos a tirita no ombligo, por que pones unha tirita no ombligo? Eu non a teño. No. Non te mareas se pos unha tirita no ombligo. Sí. Si te pones una tirita en el ombligo con una aspirina, no te mareas. E onde saiu esa teoría? Sabiduría popular. De Iker Jiménez. Funciona realmente? Sí. Totalmente. Dale aí o selo de calidade, entón. Se nada moi pide, eu seguirei vindo por aquí, por Ribeira.
Con B. V. Ribeira con V. De onde sodes? De Redondela con D. Cada ano unha sorpresa. Iso é bonito. Y en Redondela siempre reina la alegría. En Redondela siempre reina el buen humor. Dejaremos nuestra manera de vida, aunque no paguen 1 millón. Por eso las chicas guapas, cuando se van a dormir, deja la ventana abierta, ¿pa' qué? Por si queremos huir. Y a Redondela siempre reina la alegría. En Redondela siempre reina. Que no quiera lere lere, bailar conmigo lere lere, y esta rumbita po, salga pa po, po. Y el que no quiera lere lere, bailar conmigo lere lere, y esta rumbita va pa' Redondela. Y esa penita, lere, lere, que aprieta el alma, y esa tristeza salga pa' afuera, y esa penita pasa a ir por la borda, lere, lere, y esa tristeza salga pa' afuera. ¡Vámonos! Ella que penúltima, de que no quiera bailar conmigo, esa rumbita salga pa' afuera. Y el que no quiera bailar conmigo, esa rumbita salga pa' afuera. Para pam pam, pam para pam pam, pam pa para pam pa para pam pa para pam pam para pam pa para pam. Decía, no me digas, pa para pam pa para pam. Prepárate, gaitera. Pam para pam pa para. ¡Vámonos, gaitera, listo! Rosario Vega, Jorge Recuerdo. Acabamos de llegar a abordaje. Gordo negro café. Acompáñame a una oferta, emborráchate conmigo, que nos atope a mañana, abrazados como amigos, que nos atope a mañana, abrazados como amigos. ¡Vámonos!
Aí, sentadiña. Licor do negro café, se pode decir non é. Licor do negro café, deixame poñerme en pé. Acompáñame a unha festa, emborráchate comigo. Que nos amores la